Hoxe puxose o broche final ao programa de emprego Xuventude 1, unha iniciativa que buscou mellorar a empregabilidade da xente nova a través de formación práctica e experiencias laborais. O acto de clausura tivo lugar no Centro de Formación de Espiñeira, onde se entregaron os diplomas aos 15 mozos e mozas que completaron este obradoiro de formación e emprego. O evento contou coa presenza dos alcaldes de Boiro, de Rianxo e da Pobra do Caramiñal, os tres concellos implicados. Tamén asistiron Roberto Lojo, concelleiro de Comercio, Formación e Emprego de Boiro, e Javier Campa García, xefe de Servizo de Formación e Cualificación para o Emprego da Coruña. As gracias aos meus compañeros, ao alcalde de Rianxo, Julén Bostelo, e ao alcalde da Pobra por adherirse a este programa. Creo que entre todas as administracións temos que estar unidas e traballar polo mismo fin, darlle as gracias porque no momento que lle plantexei ir da man, os tres concellos aceptaron o momento e creo que a línea que estamos seguindo, porque ao final o Barbanza, a Península do Barbanza é unha gran metrópolis, aínda que hai 4 concellos, ao final as comunicacións, tanto a nivel social como laboral, o intercambio é constante, xente de Boiro que está traballando en Pobra, en Rianxo e viceversa, e bueno, eu creo que entre todos estamos conseguindo que esta comarca xa é un referente a nivel autonómico, tanto industrial como económico, non nos podemos descuidar, temos que seguir traballando e que seamos líderes tanto en industria como en emprego. Este programa, financiado pola Xunta de Galicia e a Unión Europea, tivo como obxectivo mellorar as habilidades dos participantes en áreas como a montaxe e mantemento de equipos informáticos e a xestión de tecnoloxías de información. Durante os últimos meses, os alumnos e alumnas tiveron a oportunidade de traballar mellorando a súa formación e adquirindo experiencia práctica. Una alta tasa de desempleo juvenil, la necesidad de una reforma o rehabilitación del patrimonio histórico-cultural y la recuperación de oficios que se estaban perdiendo. Yo creo que al menos de esas tres condiciones, dos se siguen dando, desafortunadamente. Dos se siguen dando, razón por la cual son totalmente necesarios el mantenimiento y el desarrollo de este tipo de programas. Programas que en realidad su finalidad no es otra que facilitar su inserción laboral, bien como trabajadores por cuenta propia, bien como trabajadoras por cuenta ajena. Es esa la finalidad última de este tipo de programas. Ademais da formación técnica, o programa tamén incluíu módulos orientados á mellora das competencias na busca de emprego, brindando así aos participantes as ferramentas necesarias para a súa inserción no mercado laboral. Os concellos destacaron o éxito desta iniciativa e a importancia de seguir apoiando a mocidade na súa formación e acceso ao emprego. O curso que destes, ademais, é un curso que creo que ten pois unha amplia salida no mercado. Fálase moitas veces, eso, ahora está moito de moda, eso da inteligencia artificial e todo eso, pero evidentemente o persoal para manter de alguna forma digamos, o que é o hardware, non, dos equipos, o mantemento, é necesario a xente, non os técnicos, non, que se forman en ese apartado. A inteligencia artificial non pode funcionar sin a xente que mantén esos equipos. Este tipo de iniciativas contribúen á loita contra o desemprego xuvenil e á integración social e laboral das novas xeracións, xestionando recursos públicos de maneira eficaz.